En Lugo, a xornada de comercio na rúa anima hoxe as vendas nos establecementos de proximidade. Participan 80 negocios de toda a cidade. Incentivar o consumo é o obxectivo desta iniciativa de continuidade que se celebra os últimos martes de cada mes en Lugo. Os comerciantes ofrecen na vía pública descontos para dar saída ás mercadorías. Empezou así a facer moito frío, entonces pois teño todo de abrigo, teño as parcas, chubasqueros, pijamas xa gordos para o inverno, teño moito engorros, guantes, manoplas, bufandas, un poquinho de todo o que se necesita para o inverno para vestir os nosos nenos. Os negocios saen á rúa no centro histórico e nos barrios como reclamo para os consumidores que curiosean e no sector textil mercan pezas de roupa e calzado de abrigo tras a chegada do frío. Hai ofertas que entendan non as temos. Os outros días e só lo ponemos, a ver, por exemplo, hoxe temos pijamas xa de inverno, batas, que xa empezamos tamén ca roupa de inverno. Que sempre paras a mirar e a veces picas. Gústame ver porque sempre se mira, sempre se pode picar un pouquiño. A clientela tamén aproveita os descontos para renovar o enxoval da casa pro inverno. Temos serredós, temos colchas, sábanas, pois un pouco de todo. Produtos moi ecolóxicos, temos desde canastillas baby a produtos de limpieza. 80 tendas participan nesta xornada de comercio na rúa de sectores diversos, incluído o de reformas e decoración. Mantiñas, decoración, alfombras para o suelo, para as cociñas, para os pasillos. Unha bandeirola identifica os participantes nesta campaña da Federación de Comercio e mailo Concello de Lugo para encher as rúas de vida e poñer en valor os negocios de proximidade.